arrancarlo! ¡Trata de arrancarlo! ¡Trata de arrancarlo! ¡Trata de arrancarlo, Carlos! ¡Trata de arrancarlo! ¡Trata de arrancarlo, por Dios! Autor da frase máis famosa do automobilismo, Luís Moya segue vencellado ao mundo do motor. Imaxe de marca de varias empresas, o coruñés compartiu coche con Carlos Sainz durante 15 anos. Voz autorizada, pois, para reflexionar sobre o piloto madrileño. Extraordinario, de Carlos Sainz extraordinario porque é unha persona que desde que ten 17 anos que ganou o Campeonato de España de squash sigue compitindo ao máximo nivel e ganando, porque hai que pensar que ele cumpre 59 anos este ano e cando vai ao Dakar, un dos favoritos é ele, unha persona da súa edad, é un exemplo para min extraordinario para xente nova, ver que se tú queres os sueños se poden conseguir, pero hai que traballar moito, porque a un deportista de élite o talento se lle supone, a capacidade de traballo non. Carlos xunta as dúas cousas. Coñecedor do refrán de tal pai, tal fillo, Moya o xereiro número 1 de Carlos Sainz, piloto de Ferrari en Fórmula 1. Unha persona magnífica, porque na Fórmula 1 é todo como un mundo intocable, o que non se pode acceder, e ti cando te sentas con Carlos Fillo, pues Carlos Fillo fala como un chaval normal, ainda que non estaba falando con ele, me decía, Luís, pero ti ves as miñas carreiras? E digo, Carlos, ti que pensas? Cando escutedes que eres un rapaz, o que si apago a televisión cando non estás na carreira, porque non me gusta seguirla, non? Pero me encanta seguirlo, además está en Ferrari, que hai que pensar que chegar a Ferrari, todos os pilotos que han pasado por a historia da Fórmula 1, seguro que el 100% deles que non estuveron en Ferrari querían estar en Ferrari. Estar en Ferrari marca algo especial. Eu espero que chegue a ser campeón do mundo, que é o objetivo que ten. Que non algo porque o talento, na Fórmula 1 que pasa é que o talento o teñen todos. O importante é dar co coche adecuado no ano adecuado, non? Pero talento teñen todos para ganar. O coruñés, agora afincado en Barcelona, comezou a cantar notas en Galicia a comezos dos anos 80. Xa daquela había un gran nivel e unha afección enorme que perduran no tempo. O nivel foi forte en Galicia, xa cando empecé a correr eu, que empecé nos Rías Baixas do ano 83, xa sempre hubo moito nivel en Galicia, moito. Na nosa época había bastante nivel, sempre hubo nivel. O que pasa é que tamén o nivel subiu en Galicia, hai un bon nivel, pero tamén o hai no resto de España. Entón é difícil, que non veñen a competir os rallies contra outros pilotos que veñen de outras rexións aquí en España, pois non é sencillo, pero o nivel é bueno. Increíble, porque o campeonato galego hai veces que é prácticamente inexplicable. Como pode haber tantos inscritos en un rally de campeonato galego? No, afortunadamente, porque en Galicia temos unha tradición tremenda, porque además se me dices que no sur de España hai tradición de rallies, de ir os espectadores, no sur de España non chove como chove aquí. É máis fácil ir a ver un tramo, non? Porque hai sol. Aquí en Galicia chove moito, pero aún así os espectadores van, os voluntarios están, porque además se non fose por os voluntarios, os rallies non se podrían facer, non? É magnífico o que pasa en Galicia. O dobre campeón do mundo lembra sobre todo o primeiro título mundial, 30 anos atrás, en riba dun Toyota. Tamén aproveita para reivindicar o papel de pioneiros nos éxitos do deporte español antes mesmo das Olimpiadas en Barcelona 92. Sobre todo o do ano 90, porque cando ganamos o campeonato, que terminamos terceiros no Rally de San Remo en Italia, xa fomos matematicamente campeones, non? E aquela noite festejamos co equipo, pero a verdade, eu non notei nada especial no meu corpo, non? Digo, igual pensaba que o campeonato do mundo iba a cambiarme alguma cousa, pero o que me din conta foi cando chegamos a España. Collimos o avión, aterrizamos en Madrid, eu entonces vivía en Madrid, e aquello foi impresionante, se me pon a cara de gallina ahora, porque aterrizamos en Madrid e estaba o autobús da Federación Española con Carlos Gracia, que era entonces un presidente, cantidad de xente con as banderas españolas, un séquito, seguiron
levámonos hasta unha plaza de Madrid, creo que era a Plaza Mayor, no autobús de motos e coches con banderas españolas, aclamándonos. Aquilo foi, ali sí que me din conta de que o campeonato do mundo había cambiado moitas cosas. No, además, a sorte para nós, que en España, entón non triunfaba no mundo do deporte, non habíamos ganado nin mundial de fútbol, nin o de baloncesto, nin o de balonmano, ni estaba Pau Gasol, ni Fernando Alonso, ni Rafael Nadal, ni Marc Márquez. Entonces nós que ganásemos solo habíamos tenido a Ángel Nieto, Manolo Santana, e depois con nosotros contemporáneo nuestro pues era Severiano Ballesteros, pero a verdade o deporte non triunfaba como ahora, afortunadamente para España ahora. Y ahora estamos en un momento dulce, en el momento más bonito, que es cuando hemos ganado, pero seguro que vendrán momentos difíciles y momentos más duros donde no todo va a ser ganar y todo van a ser alegrías. E non, Luis Moya non é un piloto frustrado. Eu non teño talento para pilotar. Para pilotar, conduciré mellor que outra persona, pero non teño talento para ser un campeón como era Carlos Sainz, ¿no? A mí gustame moito que pilotar, encántame, me gusta muitísimo ler notas. Hagamos un cuarto de tierra poco. Para derecha, buena más. E ao lado do piloto, co casco puesto, intentar ir o máis rápido que podas, ¿no? Pasando velocidades moi altas, adrenalina, eso que me motiva máis. É evidente que naceu con talento para copilotar. Derecha no pierde menos en tierra, acaba rasante, frenando mucho, visto corto, izquierda, derecha, media cruz y de tierra a mano. Para izquierda rápido, ojo, se tira poco. Para derecha rápido, menos mucho ras. Acaba rasante en derecha, pero uno corto, izquierda buena más, se tira poco. Abrirse, uno. Pasante lo ves en izquierda, izquierda, calentamiento.